Boas a todos, chamome Laura, teño 16 anos, veño da cidade da Coruña, son estudante de bacharelato e cantante de música balcánica. Preguntaredes vos que por que estou aquí, non? Pois estou aquí pola simple razón de que son unha rapaza coruñesa que fala en gallego. Para poñervos un pouco en contexto, vou empezar falando da miña infancia, dos meus inicios. Estará eu de nena. Cando era nena, meus pais falábanme esencialmente en castelán. Non había ninguna razón en concreto, simplemente porque era o que hai, o que había, e a nena pois haberá que acostumala ao entorno natural. Pasei moito tempo coa miña avoa. Miña avoa, ao principio, falábame nun castelán, digamos, un castelán aprendido para non ser xuzgada, un castelán aprendido para non ser señalada. Miña nai expresamente díxolle: «Mamá, ti fala ya nena como ti falas sempre». Desta forma, o gallego, de alguna forma, empezou a ser o idioma natural da miña casa. Eu empecé a crecer, empecé a ir á escola, e de alguna forma entendín que o idioma da miña casa non era o idioma que se falaba fora. Eu teño as miñas raíces en Baroña, en Porto do Son, e tamén entendín que ese lugar ao que chegábamos despois de tantos quilómetros en bus, falábase un idioma, na casa falábase un idioma, e fora falábase outro. Durante a miña infancia intentei de alguna forma transportar ese idioma que parecía íntimo, que parecía único do meu entorno, a fora. Pero sempre atopei unha especie de rechazo, sempre atopei un «no, por que o faz?». Varios comentarios como que «é que non se entendo» ou cousas así. Simplemente o deixei pasar. Pasaron os anos, eu fuxenme adolescente, ainda estuve atascada nesa época, e comecei a ESO, un instituto. Lembro-me perfectamente o primeiro día de instituto da ESO, en primeiro, cando a profesora de galego dixo que levantara a man todos aqueles que falaban galego no seu ámbito natural, na súa casa. Non me vou olvidar, levantei eu a man e o rapaz que tiña ao lado sentado. E o meu shock foi tal que algo despertou en min. Para min eso era imposible de imaginar. Creía realmente que a realidade de todos os nenos do meu entorno era a mesma que a miña, que na casa había un idioma e fora había outro. Sei que dicindo isto en voz alta parece moi extraño, todo bastante como que moi raro, pero sei que non é sorpresa de ninguén. En terceiro de ESO, fai 2 anos agora mesmo xusto, empecé a aprender as cantigas medievais. Estas cantigas que falaban de mulleres feas e de tipiñas que iban á igrexia, pero realmente non iban á igrexia, iban ver ao mozo, era un conto tremendo, mellor que Sálvame. A historia das cantigas é unha historia moi bonita, era unha, digamos, un dos espazos culturais, un material único na Europa daquele entonces e que a día de hoxe sigue sendo completamente único. Pero todos sabemos que a historia das cantigas é unha historia un tanto tráxica, non é unha historia que tivese un bo final. Eu, neste momento, empecé a ser un pouco máis consciente da historia e da situación política e do contexto cultural da Península Ibérica. Ainda me queda moito por aprender, pero naquel momento simplemente empecé a pensar un pouco máis no meu redor, en as razóns polas que unha casa falaba un idioma e fora falaba outro. Ese verán, digamos que comecei, ese verán de terceiro a cuarto de ESO, comecei a plantexarme moitas cousas e empezar a hacer varias. Empecé a facer os exames en gallego, empecé a usar as redes sociais en gallego, empecé a falar a algúns amigos do que pensaba, das miñas ideas, e, bueno, atopeime con cousas boas, obviamente, e tamén con cousas malas. Empezando polas malas, entre moitas comillas, houve, sobre todo, moitos comentarios de rechazo, moitos comentarios burlas, pequenas burlas negativas, non? Como, es que non te pega el gallego, chica, é que unhas pestañas, un tal, unha peluca, como me ten que pegar un idioma? É ridículo se nos paramos a decilo. Tamén como, es que el gallego, es que non sirve para nada, porque total sales fora de Galicia e es que non te sirve. Bueno, eu penso, esta súa nai, en lugar de empujar pa fora, empujou pa dentro, porque senón non me cabe na cabeza, en fin. Pero bueno, tamén hai moitas cousas boas, por suposto, atopei moitísimas cousas boas, xente que, non necesariamente amigos coñecidos, empezaron a falarme así como a quen, ai, pero que ti falas moi ben en gallego, eu querería tamén falar en gallego, pero que non sei. E claro, de alguna forma, pouco a pouco, empecé a introducir a xente do meu entorno a que falaran algo máis de gallego, non? A pesar de que eu este hoxe aquí
falando, contando todo isto, a día de hoxe, eu ás veces falo castelán por presión social. O castelán é unha lingua fermosísima e son realmente afortunada porque esa é a miña lingua nativa, non? A miña lingua nai, pero a día de hoxe hai moitas situacións en que falo castelán por pura presión social. Que eu este contando agora isto non significa que eu, digamos, que cumplir os meus objetivos completamente, non? Por sorte, o tempo pasou un pouco e, de alguna forma, no meu grupo de amigos fíxose normal que eu falase gallego. Esta foto, de feito, é despois, xusto despois do confinamento, en maio. Non son os únicos amigos que teño, obviamente teño moitos máis amigos cos que podo falar gallego de forma natural e o que máis feliz me fixo foi que eles mesmos empezaron a falar gallego gracias a miña iniciativa, non? A razón pola que estou eu hoxe aquí, a razón pola que estou dicindo todo isto, é porque sei que hai moitísima rapazada en toda Galicia e incluso na diáspora que quere conservar o que temos, que dase conta da situación e dase conta de que se non facemos algo, non vai ter un bo final. Eu animo a toda esa rapazada que se pregunte, que lexa, que vea documentais, que fale coa xente, que fale cos seus avós, coa súa familia, con todo o mundo, que se plantee todo o que se teña que plantexar e que empece, empezando por cousas pequenas, por exames no colexo, por falar en certas clases, polas redes sociais, tal vez por algunha especie de conta de Instagram ou algo polo estilo. Agora mesmo hai de todo. Pero que empecen a facelo, porque o gallego é un tesouro que temos, é un tesouro magnífico, pero é que sen nós non hai gallego. E se nós non facemos isto, non vai habelo. Moitísimas gracias.